razóns. Pero, por exemplo, aí non está recollido o procedimento legal para facelo. E é bo que a xente o sepa. Na Lei 7, na Lei 5 de 1997 da Administración Local de Galicia é onde se recolle todo o proceso. No artículo 18 dice que se pode fusionar concellos e no artículo 19 onde se expoñen os motivos por que hai que facer a fusión dos concellos. E nós creemos que cumplimos perfectamente o apartado o C e o D. O C porque hai ventaxas económicas e administrativas, en este caso para nos pensamos que sí, e logo que dice que ten que haber unha serie de unidades xeográfica e demográfica. Non vas a xuntar un concello de aquí con outro que está a 100 km. Teñen que estar os tres todos xuntos. Aquí colles o Rosal, parte da Guarda, boa parte de Olla son o val do río Tamuxe, a parte alta e a parte baixa do val, e logo, a outro lado, tes Olla, parte do Rosal e casi toda a Guarda, e a toda a liña costeira. O sea, hai unha unidade xeográfica e demográfica tamén. Vai ao censo, a páxina do censo do Instituto Nacional de Estadística e mira ali ben que boa parte hoxe da poboación do Rosal, sobre un 25%, é oriunda da Guardia. En Olla case pasa outro tanto, e aquí na Guardia outro tanto, temos rosaleiros e ollenses a vivir. Entonces, hoxe a mistura xa é moi grande, é o que falábamos antes, Toni. Aquela fase de apartheid, entre comillas, xa acabou, por sorte. E, bueno, aí é onde se expón as razóns, e nós creo que cumplimos perfectamente elas. Logo, no artículo 20, é onde pon a iniciativa para facer a fusión. E a iniciativa ten que partir ou dos concellos implicados, entón supónse que porque nós estamos de acordo en levar o proceso adiante, ou a iniciativa pode ser da Xunta de Galicia. Entón aí nos entendemos que é unha obrigación que te impoñen. E se te impoñen unha obrigación, a nivel social pode a mellor a xente non estar de acordo. Pero é un proceso moito máis duro. Nos preferimos, antes que iso, que se empeza a ver un movimento social para facela pola propia vontade nosa. Bueno, a día de hoxe, se xuntamos os tres, pasaríamos a ser un concello dunhos 20.200 habitantes, cos datos que temos de poboación do ano 2010. Estaríamos entre os 50 concellos máis habitados de Galicia. E da comarca do Baixo Miño, prácticamente case co 40% da poboación sería deste concello novo. Entón, a hora de pedir subvencións, de facer peso ante a administración, sempre fai máis un concello de 20.000 habitantes que un de 2.000, que un de 5.000 por un lado, ou que un de 10.000 e pouco por outro lado. Eu creo que aquí a ventaxe para todos, para os tres, pero sobre todo para o de Olla. Nos cos compañeros que falamos de Olla, eles teñen ben asumido. Pasan de non ter nada, de non ter casi servicios de ningún tipo que lle presta o concello, a ter os servicios que tería unificando os tres concellos, porque os servicios que presta o concello da Guarda do Rosal tamén xa serían deles. A nivel fiscal, revisando as contas que temos, que son as que censurou o Consello Galego de Contas do ano 2008, as contas son prácticamente parecidas. Andaríamos, se estuéramos os tres xuntos, cun orzamento dunhos 14 millóns de euros, quizás dada a situación económica hoxe algo inferior, pero por aí. A tasa de endevedamento por habitante é similar, debe de rondar hoxe os 150 euros por habitante. Pode haber un euro ou un euro e medio abaixo dun concello a outro. As tasas de endevedamento son similares. Quizás donde hai algo máis de diferencia é no nivel impositivo, que na Guarda é algo superior, case que o 40% dos ingresos veñen vía tributaria municipal, e en Olla e Rosal están un pouco atrás, están en torno ao 30-31%. A diferencia non é moito, aínda así. Pero esa é quizás a parte así que no 30... Por que propoñemos o Concello Fo do Miño? Porque quizás para toda a xente desta zona, de Tomiño para baixo, a desembocadura do Miño é a noso referente xeográfico.
Cando ti alguén de Valencia ou de Sevilla lle explicas onde estamos, sempre acolles a referencia á desembocadura do río Miño. Entón, por iso propoñemos retomar ese nome antigo que había de Concello Foz do Miño para ter esa referencia sempre xogada. Non vamos a anular a personalidade social e cultural que ten o Rosal, nin a que ten Olla, nin a que ten Guarda. E sobre esas tres personalidades crear unha nova entidade municipal e unha nova entidade de personalidade social. E construir sobre o que xa temos, non vamos a destruir o que hai, é de tontos. Logo, isto xa é un pouco por fora de nós. Ollando así datos estadísticos de poboación de Galicia, prácticamente dos últimos 30-40 anos para cá, o que si ollamos é que hai un continuo despoblamento. Hai concellos en Galicia que en 10-15 anos non registran nacementos ningún, donde a idade media da poboación que teñen, 2.000 habitantes, ronda os 60 anos. O futuro que lles espera dentro de 20 anos é que o da funeraria vaya e poña un carteliño na casa do concello que poña pechado por defunción. Entón, aquí dentro dos tres concellos, o único que se empeza a chegar a ese proceso é o de Olla. No manifesto tes unha tabla de poboación dos últimos 100 anos, o 100 e pico de anos, e onde se mira que casi o concello de Olla casi non variou a poboación, medrou moi pouquiño. Vai empezar a entrar nesa fase problemática. Se nos xuntamos os tres, podemos aunar esforzos para romper iso. De seguir por separado, o concello de Olla, por desgracia para eles, e para nós tamén, vai entrar nesa dinámica de aquí a 15-20 anos. Entón, nós, antes que chegar a ese punto, preferimos tomar solucións. E a única forma de coller unha poboación, ou non la inventamos, cousa que administrativamente sería ilegal, outra importamos poboación de fora, e para atraer inmigrantes hai que ter unhas boas condicións de perspectivas de futuro, de traballo, e aquí hoxe por hoxe non as hai. Ou se entón nos xuntamos os tres, así temos unha masa de poboación importante. Das tres solucións, a única viable que nos vemos a día de hoxe é xuntar os tres concellos. O de importar, entre comillas, o de importar, ou de traer inmigrantes, nos hoxe por hoxe vémoslo inviable.